Conozco de que ven moitas veces con moita xente por aquí, enseñándolle ao Carmen, que lle ten moito cariño ao Carmen, según eu teño visto por aquí, enseñándolle todo. Para min é unha boa persona, vexo que é boa persona, además o que lle explica con cariño, o sea, que gusta oírlo falar. Traballa con moito corazón, eso desde logo. Desde que el empezou a andar ca xente por aquí, cambiou moito isto, o sea, mellorou moito isto. Hai limpieza nos muros, todo por aquí, porque ademais este é o camiño de Santiago, e pasa moita xente por aquí. El animou a xente e ven moita xente por aquí. Teño un muro grande e limpio o muro case 2 veces ao ano ou así, porque senón, pois, vivíase feo, non? Ademais é un muro que está moito á vista, que é moi alto. Poño unha escaleira e subo a escaleira, ainda que xa teño uns aniños, pero ainda vou subindo. Eu nacín aquí e gustame, canto máis mellor o Carmen, mellor. Mellor para todos os que temos algo aquí, e para todos os que pasen, que verán unha cousa máis limpiña, máis iso.